Ustedes esas viaxes do Inserso foron as primeiras así vacacións para ustedes? Sí, foron as primeiras vacacións para nós. Non foramos a lado ningún. Nós tivemos unha taberna 50 anos. E todo moi encerrada toda a vida. Entonces, cando podes volar, volas. A mí me encanta. Porque cando eres maior, se perde a vergonza de decir que me malvou ou que non me fajo ben. Non. O que vas ao Inserso e xa vas a volar, a pasalo ben. E guíante como as ovelliñas. Te levan hasta o avión, despois te recollen para o hotel, que se tratan moi ben a xente, moi ben. E despois alá baile todos os días. Bueno, un traxe todos os días. Podías facer o mono no baile, podías facer, era o espectáculo. Collemos sempre amigos ali, sempre facíamos pandillas, sempre. Bailar sin perjuicios. E falar ca xente sin perjuicios. Fixamos uns amigos que eran de Madrid, por Dios, que foramos alá, e fomos a Madrid, que tivemos os fillos en Madrid. Recoméndalles ir, que lles dirían a xente? Que vayan, que non queden na casa sobre o tempo. Que disfruten da vida, porque mira, cantos máis cartos lles deixes aos fillos, máis peleas hai por eles. Sí. Entonces, aos fillos non lles deixar nada, disfrutalo. Os abuelos disfrutalo e nada máis, que xa se viviu tiempos moi apretados. Agora, a disfrutalo. O castaño do cubelo xa ten as follas douradas, que llas douro o outono, unha maña hai na caída da castaña. Non hai rum, Maruxiña, non hai rum como da laranxiña. Non hai rum, Manuela, non hai rum como da laranxeira. ¡Qué maravilla!